Varias unidades da Policía Local e a Policía Nacional de Ribeira desprazaronse na tarde do Mércores ata un edificio situado na rúa Xose Ramón Barreiro, tra la denuncia dun veciño alertando que neste estaban a realizar un butrón, aparentemente para realizar unha conexión ilegal á rede eléctrica. Desprazados ao lugar os asentes comprobaron a denuncia, mas non colleron ao infractor infraganti, porén, si puderon constatarse que o cadro eléctrico estaba desconectado polo que esta persoa non logrou o seu objetivo. A policía identificou a varias persoas que supostamente levan meses ocupando este inmoble.